Galiza somos nós, a derramar e a paz. Galiza somos nós, sermos casados. Queremos filmes, queremos música, queremos teatro, queremos cultura en galego. Queremos os nosos nomes en galego. Queremos xustiza en galego e para o galego. Queremos traballar en Galiza. Queremos atender e sermos atendidas en galego. Desde Galiza e para Galiza, queremos decretos a favor do galego. Bo día, amigas e amigos. Aquí estamos miles de persoas unidas polo noso idioma e polo seu futuro, que é o de Galiza. Hoxe e todos os días queremos a lingua porque non é un complemento, é unha necesidade para calquera pobo, tamén para o noso. Mais a Xunta de Galiza, co presidente Feixóo á cabeza, non só incumpre a cativa legalidade que ampara o noso idioma, senón que non ten ningún problema en fachendear de actuar directamente en contra. Iso sí, para hoxe reservan declaracións de amor e anuncios de novos plans cos que agocharen o maltrato. Maltrato como que resulta da combinación entre o decretazo e a LOMCE, que reduce aínda máis a presenza do galego nas aulas, até o punto de que é imposible que acabe o limite máximo imposto. Todo isto co beneplácito da chamada valedora do pobo, que o ditado da Consellería de Educación demitiu das súas funcións arquivando a investigación iniciada tras a queixa da Mesa pola Normalización Lingüística e a CIGA Ensino. Nin se molestou en consultar no DOGA o horario das materias nas que está prohibido o uso do galego. Foi o pobo galego que conseguiu os pequenos avances pro idioma e venceu as dificultades e os obstáculos que puxeron. Se a lingua galega está viva é porque a usamos e porque a defendemos, porque aínda estando forzosamente ausente de maior parte da economía, da xustiza, da administración, do ensino, da saúde, do lecer, dos medios de comunicación, normalizámola con movilización colectiva e con nosa actuación diaria, repóndoa en todos os espazos onde ainda insisten en expulsarla. Estes días está a chegar a toda Galiza a ILP para garantir o dereito ao uso do galego no ámbito socioeconómico. Aquí mesmo hai mesas para asinármola xusto en baixo desta cruz e na saída de Praterías. Esta ILP recolle e adapta para Galiza o establecido na Declaración Universal dos Dereitos Lingüísticos e no Protocolo de Donostia. Hoxe podemos anunciar que xa contamos coas 10.000 sinaturas necesarias para o primeiro debate parlamentario. Precisamos moitas máis para que non a fren, para mostrarnos a forza e, sobre todo, para que toda Galiza sexa consciente dos seus dereitos e dos moitos que ainda faltan por acadar. Queremos vivir en galego porque sí e porque nos peta. Ninguén debería ter que explicar por que fala a súa lingua no seu propio país. É o noso principal patrimonio, a que nos fai ser alguén. En galego, Galiza ten futuro. Queremos vivir en galego sen limites. Viva a lingua galega!